Bueno, pois a miña infancia como a de calquer rapaz naqueles anos, no 55, no ano 1955. Nací no barco, e despois, con 8 ou 9 anos, a miña familia desplazouse aquí ás aforas do barco a un poblado que dependía da fábrica de carburo que se chamaba CEDIE. Tiñan unha casa, era o típico poblado das empresas que facían antes e aí pasei a toda a miña adolescencia hasta que marchei a estudiar. A infancia, pois aquí non había daquela época, cando eu era rapaz, non había institutos, non había un colexio privado, academias, non era como agora, non? Entón, o ensino público non había, era ensino privado. Pasa que no meu caso a empresa para que traballaba o meu pai, CEDIE, pois nos pagaba os estudios, por decirlo así de alguma maneira. Entón empecé estudiando na escola que tiña a empresa de CEDIE, logo no barco, nunha academia, e logo bueno, normal todo, con 12 anos marchei interno a estudiar aos curas os maristas a Ourense. Unha persona que me empezou a influir moito era o cura que daba religión. Empezou a falaba de temas daquelas, para min, raros, era da teoloxía da liberación, de filósofo alemán Hans King, que seguía moito este cura, do Concilio Vaticano II, que é moi importante porque traía ideas moi progresistas daquela época. Falaba o tema social moitísimo, de que o cristianismo teña que defender os pobres, pero defendelos con causa e mediante organización, non simplemente desde o púlpito. Entón, de aí, ele nos derivaba moitísimo a teoloxía da liberación. Eu penso que foi a primeira persona que me abriu os ollos de que había outra realidade social pola que loitar, pola que vivir. Aí empecé eu non a radicalizarme. De feito, a primeira vez que oín de que existían certas organizacións ao marxen do franquismo, que era, como diríamos, o que imperaba naquela era a sociedade, era así, nós éramos o que tiñamos. Normal, eu era ademais un moi bon estudiante. De feito, me chamou moito a atención ao chegar a Santiago, era de estudiar de diario, que a xente non estudiaba diario, eso a mí me chamaba moita atención. Claro, entón, que pasaba? Que cando nos daban as datas dos exámenes con moita antelación, eu xa as tiña preparados con moita antelación. Claro, iso foi mudando co tempo. Despois nos tiña claro que quería ser biólogo, nada, o tema do ambiente que había en Santiago, pois non me plantexaba como de participar en ese ambiente, eu simplemente iba para estudiar. E además tiña claro que iba con unha beca e que os meus pais non podían pagar a totalidade dos meus estudios, non? Algún contacto tiña, sobre todo, a través dun tío que tiña en Madrid, que era un irmão do meu pai que viña moito por aquí, era o que me falaba deste tema. Pero eu quería contactar con xente se había xente das Juventudes Obreiras Católicas en Santiago, pero non conectei con naide. A relación viña desde Madrid, por un familiar, pero despois empecé a conectar con outros grupos que falaban nas asambleas, que eran sobre todo trotskistas, eran os que máis había na época que eu vi. Alguén te pedía que entraras, ou ben simpatizabas de certa maneira. Eu era un gran lector daquela, penso que eu entrei na liga quizás a parte da amistad con este rapaz porque leía moito de León Trotsky. Sempre fui moi aficionado a ler moitísimo. Na verdade, hai cantidad de libros de Trotsky que conseguíamos a través de Follas Novas, o cura de Follas Novas vendía pola parte de atrás certos libros daquela que estaban permitidos ou non, pero se conseguían os libros. Porque me chamaba moito a atención un home que eu sabía que se había enfrentado a Stalin. Eu son anti-jefe, non sei, a idea que teño, sempre choquei moito contra estruturas jerárquicas moi determinadas. Trotsky para mí representaba daquela
ese movimiento. El se enfrentou moito a Stalin, de feito, foi asesinado por un militante do PC. Principalmente, cando eras a nivel de simpatizante, tratabas temas propios da facultad, o sea, de como esta clase así, como ese autoritario, expedientaron a aquel rapaz, vamos a facer un paro, temas relacionados ca facultad. A nivel de militante, por decirlo así, era outro nivel dentro da organización. Empecé a asistir a reunións, aí xa se falaba máis de temas máis políticos. Radicalizoume moito naquela época, cando entrei en Santiago, era o proceso de Salvador Puig Antich. Moitísimo, me radicalizou moito porque nunca asumín que un goberno, fose o que fose, matase unha persona daquela. Non... E aquilo, para min, creo que foi fundamental. Nós habíamos organizado unha manifestación po 1 de maio en Santiago, que é o Día da Clase Traballadora. Para despistar un poquinho a policía, en vez de montar o día 1 de maio, montámola uns días antes, po día 29 de abril. No proceso da detención, naquela época, non só te detiña a policía, o sea, te sancionaba a policía, eso conlevaba cárcel, te sancionaba a universidade, conlevaba que te expedientaban, te botaban da universidade, e te sancionaba a gobernación civil, te metían unha multa. A mí me sancionaron esos 3 organismos, sabes? Cando pasan as reglamentarias 72 horas, te levan ante un xuez, que é moi importante, que é no Pazo de Rexoa, o que está enfrente da fachada do Obradoiro. Hai un xuez monstruoso, porque non teña outra calificación, te empeza a decir, pois a retaíla de sempre, usted está condenado, decreto su ingreso en prisión, de forma provisional, en espera de xuicio. Tiene usted algo que alegar? Eu dixen, sí, teño que alegar torturas, as condicións a miña detención non foron as correctas. O tío xuez, con toda a súa cultura encima, pues pasas olímpicamente do que lle estás dicindo, e dice, bueno, eso lo dicen todos, usted a la cárcel. Así, tal cual. Recordo perfectamente que cando entrei eu estaba Xulia Neiros esperando, entonces esa imaxe ainda teño grabada, está esperando, el, como diríamos, colle o relevo o funcionario que nos leva na entrada, e el nos acolle, o sea, a todos os que íbamos, que algunos non nos conocíamos realmente. Entón, el se presenta, nosotros nos presentamos, nos leva á sala, que era a sala que estaba como diríamos, na ala dedicada a presos políticos, que tiña a cárcel de Coruña. E nesa sala, pues faz a presentación, logo o funcionario previamente te asina un número de celda, e no meu caso me parece que foi o número 35. Ali entro con un compañero da Liga Comunista Revolucionaria, que é Anxo, que ele entraba porque, como se había negado a pagar a multa, entonces a contrapartida era pago en condena de 2 meses de prisión. De vez en cuando entraba en prensa, aquí conto eu que, curiosamente, nesa cárcel, eu teño moito que agradecer a unha persona de Coruña que era primo do meu pai, que era, e agora me parece que son os fillos, parte dos donos da compañía municipal de tranvías de Coruña, que son de aquí, da zona de Valdeorras. E este home portouse comigo, chapó, moi ben. O home iba a verme todos os días que había visita, levaba moita comida, portouse moi ben, moi ben. E conseguía, a través de un funcionario que él conocía, que logo eu supe que era do PC, ese funcionario, pasarnos propaganda. Claro, chegas a esa conclusión, como este funcionario te pasa propaganda, despois cando sales da cárcel empezas a indagar e resulta que era do PC. Os do PC estaban moi ben organizados, tiña incluso hasta un transistor, que non podías ter. De feito, cando morreu Franco, que eu estaba dentro da cárcel, nos enteramos a 6:00 da mañá a través dun transistor que tiña pillado a morte de Franco, vivímola de unha forma moi particular, o sea, non sabíamos das enfermedades que estaba tendo este home,
porque habíamos posto detrás da porta que daba acceso a noso salón onde estábamos os presos políticos un esquema de unha figura humana onde íbamos marcando con un bolígrafo, ten isto, ten aquelo, cando íamos os partes médicos. Entón non sabíamos moi ben o que era, pero íbamos marcando, non? E cando morreu, pois, era Rafael Pillado, que tiña o transistor naquela noite, e ele avisou con uns golpecitos a través da pared, avisou a Neiros foi avisando os demais de que había morto Franco. Entón foi levantarse, todos xa o sabíamos que había morto, foi salir a celebrarlo como se fora unha pequena manifestación no patio, e nos chamou a atención o director da cárcel de que si seguíamos armando jaleo, porque estábamos cantando, iba a mandar intervir a policía armada. Nada, e despois na hora da comida celebrámoslo comprando, non sei que habíamos comprado, viño, creo que era da marca Coes, no economato da cárcel, vino perrallento de todo, que encima non estaba acostumbrado a beber, penso que collín unha medio tal, pero bueno, nada, empezamos logo entramos nunha dinámica de supoñíamos algúns acertadamente de que iban a empezar a abrir as cárceles, non? Pouco a pouco. Notamos un cambio de actitude en moitos funcionarios, que iso é moi importante, a tratarnos moito mellor. Impactou moitísimo a Neiros, porque era un home maior daquela, era un home que fora ferido nas folgas do 72 en Ferrol, me impactara moito. Os demais, normal, vamos, a situación. Logo, claro, os propios da Liga, que eu estuve con dos compañeros da Liga, estuve con 2 meses con Anxo Fernández e con Carlos Reverter. Que Reverter, además, os dous, curiosamente, os tres éramos estudiantes de biolóxicas. O sea, a Facultade de Biolóxicas a machacaron naquela época, con moitas detencións. Sí, son os que máis me acordo. Sabía que eso era unha cousa para sempre, para min non era pasaxeira. De feito, eu cando salín o 24 de Nadal do 75, seguín vinculado á organización, á Liga Comunista Revolucionaria. O que pasa, claro, xa non puden seguir estudiando, porque comentaba antes que me abriron un expediente académico, entón prohibironme o acceso á universidade. Na Liga, bueno, estuve militando hasta no 1984 ou 85, que foi xusto no momento que a Liga Comunista Revolucionaria xunto con o Movimento Comunista, con o MC, deciden integrarse no bloque, no grupo INZAR, se chamaba. Eu aí xa deixei de militar como tal. O cual non quere dicir, eu seguín sempre, traballando, reivindicando cosas da sociedade. Estuve aquí, houve unha asociación de veciños moi potente, formei parte dela, a parte do UGT tamén estuve en Caixa Galicia, fui membro do comité de empresa por medio de comisións obreiras, hasta que me xubilei, hasta fai uns anos. Quedei marcado porque, vamos a ver, a vida aquí no bar non é o mismo ser expreso político en unha capital grande que son un pueblo pequeno, como era o Barco. O Barco daquela que tería 6.000, 7.000 habitantes. Entón, todo o mundo te coñecía. Entón, o típico de... notabas que a mellor se andabas con certas personas, os pais desas personas dicir, non andes con fulano porque sempre anda metido en política e tal, os rollos destos, non? Notabas que a xente te rehuía, algunha xente, o mellor por instruccións paternas, imagino. E logo a persecución da policía foi bastante gorda aquí no Barco, non entendes? Eu recordo de a Guardia Civil, que te salía a esperar eu vivía nas aforas do Barco, salía a esperarte con Land Rover a que salías de casa, e cando salías de casa eles iban detrás con Land Rover a velocidade despaciña, porque eu iba a pé e eles iban detrás, e a veces te botaban as luces, non era para incordiar todo o tempo, non te paraban ni nada, pero era un incordio total. Non chego a comprender moi ben, o sea, a xuventude, decíamos unha cousa cando éramos rapaces, cuidado co fútbol, que nos está metendo a fútbol porque nos van tal, cuidado ca droga, que vai vir a droga e nos vai ir amansando, isto para que non pensemos. Home, eu daquela pensaba que non era así, ao mellor ahora con perspectiva mirando para atrás digo, pois ao mellor foi así, e nos foron amoermando un pouquiño. Vexo lle falta, que estás ti de nova, vexo que falta un poquinho de impulso, pero confío en que
cando aprete moito, supoño que todo isto saltará de alguna maneira. O problema é a ver como salta. Vamos, porque a mellor salta para o lado malo, pero penso que vai saltar, o sea que a xente vai reivindicar dunha maneira ou outra, non sei se será correcto ou non, como se dirixan ou que fagan, pero sí, vai, eu penso que sí, que vai. Con luces e sombras, hubo cosas boas, eu recoñezco que hubo cosas boas, non vou a mentir se digo o contrario. O que pasa é que lle noto cosas moi boas porque a xente avanzou, hubo moita ilusión, mellorou moitas cosas en este país. Noto a min a clave de púdose facer máis estuvo no ano 82, cando o PSOE sacou 202 diputados. Entonces eu penso que aí, eu non digo a ruptura total como plantexaba cando teña uns anos menos, decir, cortar con todo, pero púdose facer moita limpieza. Limpieza en que? Por exemplo, no exército. No exército, decir, a nivel de capitán para arriba, mira, ustedes se marchan todos para casa como pensionistas, vamos a cambiar isto, porque non se cambiou a ideoloxía. O exército sigue sendo a mesma hora ou incluso peor que no ano 77. A xudicatura, que se sigue transmitindo, que enseñanza se sigue transmitindo nas facultades? A mesma que se transmitía na época de Franco. Entón, eu hubiera cambiado eso. A relación Iglesia-Estado. Tamén hubiera cortado, porque ahora parece que hai medo de decir, non digamos isto porque ven o cura do lado, bueno, a Iglesia nos dice que non. Xa falar xa da monarquía. Penso que era máis fácil daquela decir, señores, a monarquía aquí non pinta nada, que ahora lle vai costar moito máis. Entendes? Entón, penso que aí, esos son as luces, as sombras que vexo, esas 4 pilares: monarquía, Iglesia, exército e xudicatura. E o exército tamén me refiero os cuerpos da Guardia Civil, porque agora eu a veces leo a JUSAPOL, o CUPOL, distintos sindicatos que reivindican unhas cousas que meten medo. Eso xa estaba así en tempos de Franco. O sea, a veces ves cousas que non, para mí non teñen moito sentido. O sea, ahora están aí porque alguén permitiu que foran estando, foran medrando. Eu son un anticlerical acérrimo, ahora, pero total e absoluto. E máis, o sinto respetando as vosas ideas, eu vexo un cura e vexo que me ven a mentira disfrazada xa a vender algo. Non sei, pode que haxa curas voz, pode habelos, evidentemente, o sabe, pero o que están transmitindo, eu, vamos, asisto ahora, por desgracia, teño que asistir a funerales, porque estou en unha etapa pola edad que teño, que van morrendo xente conocido, ou amigos, ou pais de amigos, entón tes que ir a funerales. Curiosamente, debe ser das poucas persoas que prestan moita atención ao que dice o cura nos sermones. E é horrible, é verdade, é que é o grado de hipocresía que hai en algunos discursos desta xente, é que a mí me dan ganas de levantar o dedo e rebatir. Pero bueno, me teño que calar, porque de momento non permiten o debate. Digo eu, non sei se co tempo permitirán. Que coste que a Iglesia é unha institución que vai subsistir moitos anos, levan 2000 anos co mismo, e agora permitirán casarse, bueno, se van adaptanse moi ben. É impresionante, é digno de admirar esa institución por este motivo, o que aguantan. Quen aguanta tanto 2000 anos co mismo? Bueno, eu, perdón, ahora igual me queredes clavar un cuchillo, ou contra a cruz, é a miña opinión, plan futuro, chegarás lo que poda. No, en plan político no, en primeiro, porque a medida que vas sendo maior te vas creando unha serie de servidumbres, que se a muller está un pouco pocha, que se vive a tua nai que ten 90 e tantos anos, e tal, vas facéndote, como diríamos, dependiente, non tú dependiente, que algunhas persoas dependen algo de ti. Entonces, non... É o único que aspiro, por exemplo, as aficións que teño, que non falei, a mí, por exemplo, a montaña me encanta, eso, fixe moita montaña, moitas caminatas, moitos camiños, pero eso son cousas que me gustan a mí, e fago así, vou facendo. Esos son os meus proxectos, nada máis, e ir a Escocia a ver o rapazo, cando podo.